Ferrol, nese encontro non se poderán queixar do céspede os deportivistas ante un Racing que nesta xornada afrontaba outro derbi e que neste caso, bueno, pois acabou nun empate, un encontro máis que interesante ante a Sociedade Deportiva Compostela. Para min, un partido moi igualado en o que é certo que puido gañar calquera, pero creo que o resultado de reparto de puntos pode considerarse xusto, aínda que evidentemente cada un o verá dun xeito segundo o equipo do que sexa. Sí, o partido creo que é xusto o resultado porque é inamovible, que ao mellor estuvo algo máis o Racing de Ferrol máis cerca de conseguir esa vitoria, pero ao final son... de todas formas, a min, agora que se fala tanto de problemas nos clubes a nivel deportivo, tanto ofensivo como defensivo, por exemplo no Deportivo que ten un problema ofensivo grande, habría que destacar equipos como Compostela, solidarios en defensa, moi coordinados en ataque, e sí que dá unha sensación de equipo traballado. É verdad que é unha proposta que levan anos traballando en ela, é un equipo que con un presuposto dos máis baixos creo que é un digno equipo desta categoría. Pois logo do gol de Joselu no primeiro tempo, Compostela que gozou de algunha oportunidade como a que vimos de Josiño, e ao pouco de comezar esa segunda metade chegaba a estación de penalti. Jefferson e o xogador que lle golpea o coiro. E un disparo a 1 metro, non sei se ten que arrancar o brazo, a min este tema das mans, o que pasa é que estamos sempre na mesma, se están asubiando eses penaltis. Antes non se facía, bueno, pois é o novo fútbol. Detalles que cambian un partido, que neste caso supuxo o empate para a Sociedade Deportiva Compostela, que estaba buscando ese gol da igualada. O pouco pau, Fernando Pumar, nese disparo a saída do lanzamento de falta lateral. Unha reta final na que os racinguistas buscaron poñerse de novo por diante no marcador, ata que chegou unha xogada que, bueno, pois parou un pouquiño eses folgos que tiña o equipo de Emilio Larraz. Antes vemos outro disparo de Joselu. As ocasións máis claras estámolas a ver no resumo, que sen dúbida foron do Racing. Penso que por momentos foi superior, pero no segundo tempo creo que o Compostela foi de menos a máis, con xogadores como Bicho ou Pablo Antas que levaban un pouco pois o ritmo do partido. Que vos parece esta expulsión? Porque é un segundo cartón para Alex López, vendo a xogada que parece que toca o balón, Sí, a min en directo pareceume excesivo, e vendo a repetición tamén manteño esa visión. Malia xogar cun menos, buscou o Racing e tivo a súa oportunidade nesta acción de Peñaloza. Por parte do campo estivo algunha ocasión Brais, pois un pouco como dicía Rocío, non? Quizáis o balance de oportunidades algunha máis para o conxunto racinguista, pero non deixou de ser un partido igualado, bonito, con dúas propostas futbolísticas a valorar. Bueno, eu encontro que acababa así, con Racing con ese xogador menos, pero buscando ata o final esa portería contraria. Había que escoitar os dous adestradores o remate do partido. La clave ha sido que en un partido muy igualado nosotros hemos llegado al área más, pero no hemos acertado y ya está. Y luego yo creo que nos ha perjudicado también. Yo la única decisión arbitral que sí que me gustaría ver más o que duda más es la expulsión. Yo creo que no era, yo creo que incluso ha quitado el balón limpiamente y creo que es lo que más nos ha perjudicado, ¿no? Pero bueno, el equipo se ha mantenido bien con 10, hemos tenido posibilidades de ganar con 10 y hay que irse con esa buena sensación. Para nos ser capaces nesta nova andadura nesta categoría de plantarlle cara a equipos como Racing de Ferrol na súa propia casa, que a nosa proposta, a nosa idea de xogo, pois todavía nos afianza máis, non? Nós temos un objetivo claro, semana a semana, que cada vez ser un equipo máis competitivo, máis asentado na categoría.